Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Eirado. Hoxe atópome nun lugar magnífico, nun espazo no que semella que retrocedemos ao pasado. Hoxe atópome no Castelo de Vimianzo. E, como sempre, en todos os programas teño uns convidados de luxo. Eles mesmos se van a presentar. Comezamos por esta parte. Veña. Pois eu son Tania, e son música, e de Vimianzo, claro. Alba. Eu son Alba Mancebo, son de Vimianzo primeiro e son xornalista. E agora por aquí. Eu son Soraya, son actriz e fago teatro e son de Vimianzo tamén. Eu son Damián Álvarez, son modelo, son empresario e son de Pasarela. Había que dicilo. De Vimianzo. Agora xa feitas as presentacións, que vos parece se damos a coñecer o voso concello, Vimianzo? A parada de hoxe é a capital natural da Terra da Soneira, un lugar que conta con máis de 6.000 veciños e veciñas distribuídos en 14 parroquias, uns veciños que levan con moita honra o xentilicio de vimiancés. É un lugar ateigado de historia e de amor por ela, pois cada ano recrean neste mesmo espazo o asalto ao castelo, un evento onde participan pequenos e maiores retrocedendo ao pasado. Os anos pasados son o mellor dos tesouros e os vimianceses, conscientes disto, resgardan espazos como este Castro de Barreiras con moitísimo cariño e amor. Contan con lugares impresionantes, lugares que mesmo foron de inspiración para persoeiros ben coñecidos. Por exemplo, dicía Manuel Rivas o seguinte: Pai noso, pois, que estás nos ceos, en memoria daquel que eu fun, dille o río grande que toque, outra vez ese blues. E tras visitar todos estes espazos, debo confesar que quedei abraiada tanto pola súa cultura como polas súas fermosas paisaxes. Xa só me falta coñecer aos convidados e convidadas de hoxe. Imos aló! Agora xa coñecedes aos convidados e á vila. Entón imos comezar con este debate. Todos vós dedicadesvos a algunha profesión moi vinculada coa cultura. Pero eu quero coñecer e tamén quero que eles coñezan como é o voso día a día. Comezamos por aquí, como antes, se che parece. No día a día. Complicado, non? Todos distintos. Sí, é un pouco esa a dinámica. Son música, e creo que como boa música estou en moitos proxectos ao mesmo tempo, todos ahora mesmo vinculados á música tradicional, de alguma maneira, algúns porque naceron directamente da música tradicional e outros porque se influencian dela. Pois de concerto en concerto, moitos festivais, moita carretera, moitísima carretera, moitos ensaios, un pouco esa é a miña vida ahora mesmo. Alba? Tamén é unha vida bastante irregular, porque agora mesmo o que me dedico é... Bueno, sigo vinculada ao mundo das redes sociais, eu dediqueime durante moitos anos ao digital e sigo moi vinculada a iso, é un traballo un pouco máis normal, pero despois o de ser presentadora de televisión pois fai chetar dun lado a outro dunha maneira constante, entón tamén hai moita estrada, tamén hai
moitos sitios diferentes polos que andar e moitos equipos diferentes cos que traballar, entón, de un lado a outro, dun proxecto a outro, bastante divertido. Ao final, os oficios así vinculados coa cultura é o que supoñen, non? Sí, que cada día sexa unha aventura nova, prácticamente. Sí, sí. A ver, Soraya, como é o teu día a día? Pois, bueno, eu estou combinando o traballo de... Son empresaria como Damián, porque combino a compañía de teatro, que o teatro é así como máis difícil, non? Chegar aos sitios e poder, ás veces, movernos ou vendernos, pero sí que intento como centrarme en dar clases de teatro, que me encanta, e logo tamén pois en crear ou compoñer obras teatrais, dramaturxias e despois intentar vendelas para chegar a diferentes sitios, que tamén tens que xestionar a carretera, os lugares, as distancias, bueno... En todo o proceso... En todo o proceso estás creativo metida. hai moito, sí, a produción e a xestión e a administración. A ver agora, Damián, contanos ti. Pois a ver, como modelo estaba máis ben fora, non estaba aquí, e creei a miña empresa para poder vivir aquí no rural, para gañar calidade de vida. Bueno, para ter unha estabilidade, non estar sempre polos países adiante, por todo o mundo. Bueno, como empresario, pois xa teño un pouco máis estabilidade, organizo desfiles, algunhas sesións fotográficas con marcas de Galicia, bueno, lévase ben. Sigo modelando, fago algún viaxe esporádico, pero xa non estou 3 meses en Sudáfrica, 3 meses en Milán, xa estou máis aquí, vou e volvo. Decidiches apostar polo mundo da moda aquí na túa vila. Entón, eu quería preguntarche de que xeito a moda, estar en riba dunha pasarela, pode reflexar a propia cultura local? Pois, bueno, creo que se reflexa moito, porque, bueno, vese as nosas costumes, vese... Tomamos exemplo de quen nos rodea, e a moda, pois, como as outras artes, como pode ser a música, a pintura, é unha forma de expresión, ao final. Unha forma de expresión, igual que se expresa Soraya, por exemplo, pero sobre un escenario. Ti que diferenzas ves na forma na que se representa a cultura galega sobre os escenarios na actualidade fronte como se representaba igual hai uns anos? Eses estereotipos que había moi marcados, non? Bueno, hoxe en día eu creo que se reflexa moitísimo, non? A idiosincrasia de cada lugar, en moitas obras de teatro, na música, a forma de falar, creo que hai máis liberdade ou máis... como que nos sentimos máis, polo menos a xente que traballa na cultura, máis digna, non? De poder representar o lugar de onde vimos ou como falamos, e creo que cada vez hai máis producións propias, non? Que se fala da inmigración, hoxe en día comparado con o mellor outras obras que eran Shakespeare, diferentes autores como de fora, e creo que cada vez hai máis traballo pois de mirada interna, non? Para poder expresala a través bueno, eu falo do teatro, que é o que máis... E crees que hai unha maior aposta polo local, tanto por actores como por temáticas? Bueno, local, eu tamén apostei por voltar a Vimianzo, pero sí que ten os seus convintes, pero tamén creo que é máis difícil estar no... Hai cousas que as distancias, sobre todo, ter acceso a outras cousas, pois a máis actividades ou compartir, non, nutrirse, eu sí que teño compartido con compañeiras esa dificultade. Bueno, hai unha escola de teatro, non, que se abriu fai 10, 15 anos, se me lembro ben, e cada vez hai máis actores, actrices, entonces, pois intentas representar e crear cousas desde o lugar do que eres, non, ou do que ves, te impregnas das imaxes que ves, da temática social, a denuncia social, non, que tamén se fai a través da expresión artística, non? Pois que fermoso que ambos os dous decidirades dende aquí, dende Vimianzo, reivindicar tamén que se pode realizar actividades culturais ben importantes. Parabéns, de verdade. E agora, seguimos falando de cultura, porque, Alba, comentábasme que era xornalista, que papel teñen os medios de comunicación tanto na difusión como na preservación da cultura, pois neste caso, de Vimianzo, a cultura local? Home, eu creo que en xeral a comunicación é importante a todos os niveis e como difusión de calquera cousa, obviamente. Pero
Tamén neste caso, a mí gustaríame tamén destacar o feito de que o mundo das redes sociais e o mundo de internet sí que abriu muitísimo un camiño para que nos sitios máis pequenos sí que teñamos como unha oportunidade máis de falar de nós mesmos a través delas, sabes? E de chegar a máis xente doutra forma máis orgánica, máis natural, e non sempre depender dos medios de comunicación tradicionais que hai unha tendencia a que non visiten os sitios que tan lonxe, os sitios que se saen un pouco das rutas das cidades, porque é donde están realmente eses medios de comunicación tradicionais. Entón, obviamente, para a difusión da cultura de un lugar é fundamental a comunicación, que hoxe en día pois cambiou, e temos esa sorte, vamos. E poñendo aí sobre da mesa esa ferramenta que temos, que son pois as redes ou, bueno, todo o mundo digital para visibilizar lugares como este. Efectivamente. Creo que foi un cambio de paradigma bastante importante para o rural tamén, porque dentro desa globalización que nos deu internet, é como que creas a túa propia comunidade arredor das localidades, e iso é moi importante, ao final. Ao mellor, sí, claro, antes podíase facer un traballo a través dos xornais e a través da radio e da televisión difundindo pois o tipo de, bueno, pois o patrimonio cultural que temos aquí, pero é que agora tes a posibilidade de amplificar moitísimo iso e non depender pois de uns medios, sexan públicos ou privados, que tes que depender que veñan ata aquí e que ás veces pois é máis complicado. Unha ferramenta de utilidade, sen dúbida. Claro, é super diferente todo. Desde as propias institucións, incluso, porque estou vendo a Nieves que me está facendo... Claro, é que desde as propias institucións, desde os propios concellos, abrióselles unha ferramenta de dar visibilidade ao que se fai aquí que cambia moito conto. É desde aquí, con unha visión propia. Non é o que se facía antes, que ao final é un pouco... Isto vai sonar fatal, pero desde fora vir aquí e ensinar o que se fai aquí, a veces tendese a folclorización ou a dar unha imaxe estereotipada dos sitios. Se ti fas a túa propia comunicación cara fora, cambia o conto, porque ti contas as cousas como son e como as sentimos os que somos aquí. Moito máis real. Sí, diría que sí. Podo levar unhas lavasadas por todo isto que acabo de dicir, pero... Creo que os teus compañeros están todos de acordo, porque todos Sí, a ver, é que ser do rural, quero dicir, se a persoa que ven aquí para ensinar o que temos aquí e para ensinar o que é a nosa cultura non ten un paralelismo desde o sitio do que ven, se ao mellor ven dunha gran cidade na que non pode chegar a entender, a comprender de todo que é o que pasa no rural, que é o que pasa nunha vila pequena, pode pois reflexar unha realidade que non é real, é dicir, pode amosar algo dunha forma pois folclorizante ou estereotipada e poder facelo desde a propia vila cambia moitísimo a visión que ti das da túa localidade, do teu concello, da cultura do propio concello. Eu creo que ao final explicaste moi ben. Sí, despois as lavazadas non creo que as leves. Sí, despois de quitar as faltonadas que se me ocurrían. Pero todos de acordo. Apoiamos. Pois, Tania, xa que apoias vou ir contigo, porque falabasnos de que ti dedicabaste ao mundo da música, que non parabas, pero quero che preguntar que papel ten a música para reivindicar a identidade de Galicia xa máis aló das fronteiras, porque é certo que agora a música galega racha fronteiras, nunca mellor dito. Sí. Xa fai tempo que o leva facendo, o que pasa que agora racha en contextos novos, porque tamén cambiaron os contextos, agora hai como... Claro, a cultura en términos de industria, non? Que como que na miña cabeza polo menos está diferenciado, que é o papel da industria cultural en términos comerciales e de beneficios económicos, e a cultura o que é pois, a propia esencia humana de generar cultura e de relacionarnos a través da cultura. E sí que esa parte da industria cambiou moito nos últimos anos, porque son contextos diferentes, macrofestivales e sitios onde de repente ves pois, unha pandeireta enriba do escenario e dis, wow, non? Miña abuela estaría flipando ahora mismo. Pero sí que é como unha cousa diferente. En términos de cultura, esa cultura que entendo eu como humana, non considero como tan... Isto tamén vai sonar terrible. Non creo que nos faga falta ese concepto de ir fora como para que de repente a nosa cultura teña un valor que xa o tiña moito antes de que estuvéramos nun festival con unha pandeireta enriba do escenario. E o da identidade como... Claro, cada un fala do seu e tira para casa.
pero para min a música é como, en sí, a música é a identidade, é un autorretrato, tanto do que escuitas ti como ointe, como do que faz, evidentemente, como artista ou como creación comunitaria, que ao final é o que é a música tradicional. E ti ves a música de aquí, tanto na forma de comunicar, se ti les as coplas, por exemplo, que dixías da Alejandro de Fora, non? A min pasame moito que estou en aulas de pandeireta con xente que é gallega, pero que o seu contexto, pois, igual é máis externo, non? A música tradicional, ou igual son castelán falantes. E ves a forma na que entenden unha copla, que é como a literalidade da copla, e os gallegos, para eso somos como moi, non sei, a miña lectura, non? Pero somos como moi honestos, e a honestidade ás veces tende a lerse como moi humilde ou moi simplista, non? Entón, se estives unha copla e dis, están dicindo literalmente o que pon aí. No. No, cariño, no te equivoques. Estou chacolando, non te estás dando nin cuenta, sabes? E a mí parece como mágico todo iso que se conta do pobo gallego a través das letras, a través das melodías, a través de como se xoga, pois o que se di sempre, non como da retranca, que a retranca vai moito máis alá, é como un... Crees que me estás vendo e hai moitísimo máis detrás de todo iso. E creo que iso é moi identitario do pobo e que se ve moito a través da música que facemos tamén. Gustoume iso que decías, que bueno, a nosa cultura sempre tivo valor, non é necesario que agora pois estea en outros lugares para darnos conta disto, pero é certo que sí, que debemos ser como moi conscientes de que é ben importante resgardala en todos os ámbitos, en todos. Claro, que todo ten pros e contras. Cando expós algo moito, é maravilloso, porque tamén afecta a nosa autoestima como pobo, é evidente eso, pero sí que ten contras, que é como, ao final, cando esa parte cultural humana acaba sendo monetizada de alguna maneira, influe, porque ao final ti queres vivir desto, entón acabas adaptándote un pouco a todo ese macromovimiento industrial que queima cousiñas que non son, bueno, a vida, é un pouco por onde vai. Hai que ir adaptando ao final. Todo se adapta, sí. Bueno, vos sodes un claro exemplo de que dende zonas máis rurais, dende concellos como este, se pode crear cultura, pero é certo que moita xente pensa, ten ese concepto de que para triunfar dentro deste sector tens que estar en grandes cidades. Que lle diríades a xente de povos pequenos como a vos para que non, para que arrisque, para que siga loitando e que siga creando cultura dende aquí? Eu neste sentido teño unha cousa que dicir, que é a favor do noso concello, que é que, obviamente, todo iso xorde cando hai apoios das institucións, senón non é posible, se non hai axudas públicas, non hai nada que saia adiante, e teño que dicir que a xente que nos criamos en Vimianzo tuvemos moitísima sorte porque desde o concello sempre houbo moitísima aposta porque os nenos tuvésemos unha educación cultural e deportiva a uns niveis que no resto dos concellos non houbo. E iso seino porque é algo do que falo constantemente e a xente alucina cando eu lles dixo que eu probei todo o deporte canto hai, que nós tuvemos nun grupo de teatro ata os 18 anos co que aprendemos moitísimo, que houbo escola de música tradicional sempre, que eu fui a clases de pintura de manualidades ata moi maior. Iso non pasou noutros concellos, nós temos moitísima sorte, é normal que desde aquí saian creadores culturais e persoas que se dedican ás artes, porque fomos formados niso. Quero dicir, incluso tuvemos, a nosa programación cultural non a temos agora porque tea de moda. Nós desde moi pequenos tuvemos acceso a obras de teatro, a concertos, parece que o estou dicindo por jabar un pouco, sabes, por presumir de concello, pero é que é certo, porque ti falas por aí adiante con outra xente de outros sitios do rural que che din, eu nunca, que un grupo de teatro, que dis? Eu entrei con 6 anos, miña nai con 5 anos fui preguntar a esta lercha hai que metela nalgún lado porque me está reventando a cabeza, e dixeronlle, ata os 6 non podo entrar, pero eu aos 6 anos entramos, e ata os 18 aquí tuvemos. E ao final, o Concello de Vimianzo que fixo foi plantar unha semente grandísima entre polo menos os nenos dos 90, vamos, que somos nós. É que aí está a base, incidir na infancia. Aquí fui moi... É verdade, música tradicional, teatro, pintura... Claro, nunha asociación que había aquí, fun a teatro, fun a taekwondo,
A En que taekwondo. momento? A tiro con arco, o sea, eu fun a todo canto hai. Pero aí está a base para logo de maiores pois crear proxectos tan interesantes como os vosos dende iso, dende concellos pequenos que moi pouca xente aposta por eles e aí está o futuro. Entón, que lle diríades vos a esa xente que nos está vendo para que siga adiante, por moi pequeno que sexa a vila, por moi rural que sexa, que saen os proxectos adiante, sodes un exemplo. Damián, que lles dirías? Pois que nós temos a sorte de ter unha identidade, como dixo Tania, ter unha identidade propia, podemos basarnos en ela, xa nos fai únicos. Basándonos en eso, xa podemos sacar proxectos culturales, podemos, bueno, alimentarnos da xente de por aquí, temos ainda os nosos maiores que che van contando cousiñas de antes, na cales nos podemos basar para facer os nosos proxectos culturales, e iso é unha sorte que non se pode perder, que debemos recollelas todas, bueno, gravar ou escribilas en libros para que non se perda, e bueno, desde o rural tamén temos unha ventaxa. Soraya, sí. Que eu creo que algo importante é o que dixo que desde pequeniñas, non, tamén iba a teatro, fomos a baile galego, probamos mogollón de, bueno, deportes, o sea, que dixo, ojalá, o sea, conserva que se conserve ahora a fazer máis deporte, pero Probamos todo sí, despois. o sea, taekwondo, todo. Estamos preparadas para a vida, para salir fora e volver. Pero para min algo que, o sea, que sí que me gusta, por exemplo, sair e conocer cousas novas, pero cando saía, eu de pequena, bueno, tamén así falando pola lingua, non, falaba castelán, logo fun cambiando, e como acreditando máis o sitio onde és, a túa lingua, as cousas que coñeces, non, como, pois, dándolle máis, autoridade nese sentido, porque non podes evitar o que eres. O sea, non podes expresarte de outro xeito. E algo que creo que era positivo estar aquí é ou, por exemplo, agora de adulta, pois se necesitas un local, tes onde ensaiar, bueno, con facilidade, se precisas facer algo no castelo, pois o sea, como que hai moitos espacios que na cidade eu creo que costa moitísimo máis, e no rural, ou che prestan unha asociación, compartes, faz algo con esa asociación, de música, teatro, hai asociacións de maiores que se unen a ti, interactúas, non? E creas algo nese momento, ou te invitan a comer e ti cantas, ou faz un... O sea, como que hai ese diálogo de partillar cultura sin que sea tan esquemático, non? É como algo máis... creo que é aberto, pero para min, sobre todo, dos espacios e o compartir tanto interxeneracional, non? Unices facer algo e avisas a veciña para que veñan os nenos ou as nenas. Hai, creo que esa apertura aquí, e logo a facilidade de espacios e que o entorno tamén é agradable e está todo moi cerca. É que me asombra a maneira da que falades todos da vosa terra, porque eu creo que ao final definiría todo o que estás dicindo como unha sorte, porque, bueno, como vos ben dicíades, dende pequenos tivestes esas facilidades, pero vos levades por bandeira tamén Vimianzo polo mundo adiante. Eu creo que ás veces somos pesados, incluso. A ver, está feo decilo nós. Xa solo co sin pesar a seseo. Vimianzo, eu que sei. Pois a Costa da Morte, ampliamos un pouco fronteira, para non ser tan reduccionistas. É o mellor sitio do mundo, perdón, que O que dixe antes, Soraya, a movida de que viaxas e ao final sempre volves a isto, eu creo que a min pásame bastante que canto máis viaxo, máis me gusta ser de onde son. Iso é forte. Mas te das conta. É como... din que abres máis mente, a min ás veces dá máis sensación de que non a abro, de que ao final todo acabo como un cabalo, así cara aquí, sabes? Todos os camiños levan a Vimianzo ao final. É como que me síntome moito máis galega, síntome moito máis da Costa da Morte, que sí que temos unha identidade común, sabe? Que nin sequera somos unha comarca como tal, somos varias comarcas unidas, pero eu sí que teño como unha... Solicitamos que se peche. É como unha sensación, como unha pertensa
moi O particular. geodestino de Costa da Morte é bastante peculiar. Sí, sí. É a verdad que A ver, somos afortunados. Eu, canto máis viaxei, pois Somos uno como a como ti. os Canto Dios, máis está sitio perfecto. visitaba, dicía, joder, que ben se está na casa. Que ben se está na Que ben se costa. está na casa. Bueno, o que dicías, por todo, polos locais, que o Concello che cede pola xente que é humana, que che axuda, veche aí parado que che doi algo, pois dixe, que che pasa? E nas cidades xa non pasa eso, moitas veces, pasan de ti. Aquí temos moita calidade de vida, que valoras unha vez que saes afora. Eu creo que está ben dar ese paso, sair afora e volver. Todos concordades entón en que saístes, vistes mundo, pero na vosa cabeza sempre estaba a Vimianzo, sobre todo no voso corazón. Imos ver en pantalla, estamos vendo xa de feito un vídeo sobre unha festividade que non se pode perder aquí, que é o asalto ao castelo. Debo dicir que eu vin un ano e xa non mo quero perder, de feito. É unha data na que volvemos ao pasado, pero que dicíades que sempre tedes tamén a tradición presente. Entón eu quería vos preguntar que importancia ten esta tradición, o asalto ao castelo, así como o concepto de tradición en sí na vila. Comezamos, Soraya. Eu creo que é como a festa grande de Vimianzo. O sea, xa non é a festa de agosto, ora é a semana de xullo, non? De asalto ao castelo. Foi evolucionando, pero sí que desde pequeniñas, o sea, participábamos cando era folk, logo foi mudando, dándolle un contexto máis histórico, pero creo que aquí, e na xente das parroquias que veñen coas irmandades, claro, hoxendía é brutal, o sea, é como non temos a roupa para o asalto, o sea, onde está a bolsa, onde están as capas, o sea, si vas ca batucada, ou si participas no teatro, ou alguén participa na cena, o sea, creo que é como... non sei, o sea... A festa. Sí, é a festa hoxe en día, o sea, é prepararse para o asalto, a decoración das rúas... Algo que moviliza a todo o pobo. Moviliza o pobo, o sea, eu cando invito xente en plan, non, ven esta semana, o sea, para ver o asalto, o sea, eu creo que a mí o que máis me gusta é cando participas, non, e creas, bueno, eso, cando participas en... É algo que vos une ao final a todos, levádelo nas veas. Damián, que importancia ten para ti a tradición? Bueno, o asalto ou a tradición ten moita importancia. De feito, creo que empezaron moi pouquiños, co povo se viu identificado con isto, se quiso unir, bueno, aumentou ano a ano, foi mellorando, foi adaptando os tempos, hai memoria histórica, é unha cousa moi bonita, na cal basamos a nosa identidade, e bueno, todos os que participan no asalto están facendo algo moi bonito e moi grande, do que o povo está moi orgulloso, moi necesario. De acordo co que din os compañeiros? Para min é, obviamente, para min o asalto é unha parte moi importante da miña vida, verdad? Entón, é como... Non sabería describilo, porque é algo moi grande, é algo que foi medrando e que como que nos atrapou un pouco a todos, en realidade. Eu formaba parte xa cando era máis pequeno, despois foi cando xa nos metemos á asociación da que eu formo parte, agora temos un monstro absolutamente incontrolable. Non, eu creo que é unha festa moi importante para todos nós, porque ten memoria histórica, porque se reflicte moi ben outros aspectos culturais non da vila, senón de Galicia en xeral, hai moita música tradicional, hai moito... Bueno, hai un pouco de todo, e despois arte haina por todos os lados nesa festa, porque hai teatro, música, gastronomía, que máis queres, sabes? Xuntades todo aí nesas datas. Historia, xogos tradicionais, é como que o ten todo. Deporte, porque incluso facemos unha legua irmandiña, que hai moita xente que ao mellor non sabe disto porque é o que menos todo o potente que hai, de todas as luces que se mandan, ás veces hai unhas luces que son máis pequeniñas, pero que ten absolutamente de todo. E creo que se convertiu en algo tremendamente emocional para a xente da vila. E despois, algo moi importante que tamén o destacou antes Soraya, é o feito de que creo que é a festa do Consello na que se conseguiu que todo o Consello se sinta parte del, e non só o núcleo do que é Vimianzo. Todas as parroquias sinten que o asalto é a súa festa. Incluso
parroquias de Camariñas sinten que o asalto tamén é a súa festa. E iso, bueno, Ousás, ao final a comarca sí que sinte o asalto como unha cita a non perder, e que creo que todos temos como algo, eu sei que eu falo tamén desde unha subxectividade maiúscula, pero creo que todos temos un sentimento forte polo que ven sendo o asalto a Castelo. E despois que, joe, a ver... Xa, estando no sitio que estamos, claro, sabes? como É usted malas como- palabras para iso? Como non, sabes? É o noso estandarte, o noso símbolo, e aquí facemos unha festa que ás veces dis ti, como nos permiten armar tremenda canteira aquí. Cada ano a máis. Perdón, Pero protexendo, deputación, por favor, non protexendo sempre. Tania, de acordo, non? Con Eu de Medialpa. acordo con todo. Eu que sei, é bonito que se faja cultura, e que a xente que a faja sea tamén a xente que a consume, e que estea feito pensado para esa xente próxima, aínda que despois sea un monstro que medra e que é imposible que non veña xente de fora porque é increíble. Sí que eu creo que teñen moito valor as propostas culturais que son feitas para que a xente as viva como propias e se pode identificar con eso. Porque faz comunidade, faz pobo. De repente, os que somos das parroquias de fora, que tes un pouco esta sensación, non, de que é fácil, supoño, noutras vilas tamén, esta sensación de a periferia. Eu creo que aquí non pasa eso por eso mismo. Porque sempre hai momentos nos que de repente, xa sea co asalto ou cos cantos de Nadal, que como todas as parroquias forman parte, todos son igual de importantes e todos están representadas, que sentirte representado é importante. Chamábame moito a atención que dicía antes de Damián de que estas tradicións vanse adaptando. Vos credes que realmente se teñen que adaptar aos novos tempos ou igual permanecer intocables para que sexan a propia esencia de como era isto, de como facían os nosos antepasados? Eu creo que aí creas unha cousa ou creas outra dá absolutamente igual, porque o que permanece é o que se adapta. Gusteche máis ou menos, non permanece nada que non este adaptado ao que necesitamos como sociedade. É como unha cousa natural. Realmente se pensas, non sei, eu penso ás veces como neste concepto, non, de inmobilidade, de cousas que deberían permanecer, que é permanecer, en que momento colles eso como esencial ou puro, sabes, como para dicir isto non se vai mover, é que todo se moviu tanto que non sabes onde empezou e onde acabou. Entonces, eu supoño que cuidar de que nesa adaptación non se perda o esencial, o básico, pero que se adapten é que non é unha cousa negociable como humano. É inevitable. Claro. Verdadeiramente. Sí. Na adaptación está a supervivencia, logo. A esencia sigue aí e iso mantense. Despois, adáptaste e seguramente as novas xeracións, ao ter esta adaptación, se unen e siguen ca tradición. Así que eu creo que sí que... E agora que falas das novas xeracións, ti dicías que dende pequeniños estabades xa involucrados, por exemplo, no do asalto ao castelo. Están as novas xeracións, os vosos veciños e veciñas máis pequenos, involucrados e interesados en seguir coas tradicións e leválas tamén para futuras sementes? Só tes que ir ao asaltiño, o sea, que aí xa va... Eso sí que foi plantar unha semente, chaval. Eso É que a quen non lle gusta reventar unha porta. A quen non lle gusta reventar os nobres do castelo. Home. Eso sí que é adoctrinamento sutil. Sí que é adoctrinamento, é verdade que Hai que sí. reventar co de arriba sempre. Bueno, eu creo que o guai é que se implicou como a rapazada, xogando, non? Como xogando cos maiores tamén. Entonces é como... Claro, van a facer, porque é un xogo, todo o mundo pasa ben, entón queres facelo ano tras ano. E despois está ese egoísmo de que se non o fas quedas sin el. É que, a ver, soa fatal, pero é que é verdade. Se non o fas quedas sen el. Entón, Pois por iso tamén é tan bo claro, ir... se, por exemplo, o asalto, se non hai un relevo, se non o colle alguén, claro. quedas sen el. Entón, desde o propio egoísmo de non podo quedar sen el, fago. Prefiro facelo que quedar sen el. Entón, sí que hai unha... Meteslle ese gusanillo xa aos pequeniños, non? De que sigan con este evento, porque ano tras ano, pois o que dicías ti, facedes comunidade, todos están involucrados dende que nacen. E hai unha xeración agora que sí que se está involucrando na organización do asalto, que son os nenos do Saltiño, dos primeiros nenos do Saltiño. Entón aí xa estamos vendo que fixeron a súa propia asociación xa para arrancar e para facer cousas eles. Entón eu creo que
tamén como somos así un pouco atravesados, os de Vimianzo, que temos esta movida de pertensa e de tal, pois que malo será, que sí que hai relevo, eu creo, non? Tedes aquí relevo? Sí, eu creo que en xeral vese, polo menos nesta zona, non? Parece que tiro todo para aquí, pero pasa co Saltiño, pasa en Camariñas, por exemplo, ca danza de arcos, que xa fai anos que se fai, non sei se é o día antes, pois unha dansiña con cativos que morres de amor vendo eso, sabes? E creo que vai pasando un pouco no contexto que nos damos cuenta de que está moi ben identificarse como adultos, pero que se os que veñen atrás non se sinten partícipes, xa estás perdendo a mitad da xente, da que és, como que hai que a cultura é para todas, é para todos. Entonces eu creo que se está facendo ben eso. É como de meter os nenos as nenas a panillar. Claro. Que non. É que estamos escoitando estamos escoitando as palilleiras no castelo, porque temos algunha mostra en vivo, vale? E penso en que temos actividade tamén no Concello para ir a aprender a panillar e tamén se manda aos nenos. Eu tamén fun a panillar. E iso sí que é interxeracional, verdade, Soraya? Teño albofada, Eso adoraba o sonido. Probábamos todo. A ver, probábamos, eu fun a Panillo e cheguei a casa e dixenlle a miña nai, eu non volvo máis, a min dame fame e sono. Conto sempre, refírome que a nivel cultural faise a todos os niveis, é dicir, temos clase de panillo ao que se manda aos nenos e as nenas. Pero tedes esa posibilidade, que é importante, de Eu que sempre aprendan. insisto en que sin as institucións non hai maneira de manter nada vivo. Sin oportunidades. Sempre o direi. Exacto, porque despois xa está na non se man crea de nada. cada quen a escolla, Claro. pero polo menos ter esa posibilidade de poder acadar esas actividades, que aquí tedes a sorte de ter. Falábamos da... Non, perdón, Por sí. exemplo, eu teño a sorte de organizar os desfiles do Encaixe de Camariñas. Estou organizando, estou xusto en eso, dentro de 2 semanas, en Semana Santa, e todos os nenos que van á escola de Palillo desfilan. Salen a desfilar cas súas propias cousas ou cas cousas que fixeron ca familia, e eso é motivalos a aprender a palillar. E aí, É que amosen o seu talento. Só foron 33 o ano pasado, cada ano hai moitísimos cativos que palillan para vir o desfile que lles encanta. Eso é unha maneira de potenciar eso que é increíble. Debemos facer eso para manter a tradición. Pois que ben que aquí haxa esa semente da que falabas para nun futuro, pois ver que ese froito siga adiante e plantarán máis sementes e así asegurámonos de que a morte nunca chega aquí. Falábamos de preservar as tradicións, pero eu quero falar de algo que é parte da nosa cultura, da nosa idiosincrasia, a nosa lingua. Credes que se está a preservar a lingua? Creo que xusto viñestes ao sitio axeitado, realmente, porque somos das comarcas de Galicia onde temos o maior número de galegofalantes a tempo completo, full time. A ver, que dicir, está moi mal o asunto, pero xusto neste sitio pois temos a sorte de que sí que vai indo a historia, sabes? Non é... Ti ás veces falas con xente de outros concellos que che din non, o sea, eu xa de 16 para baixo non escuito galego para nada, en Vimianzo non pasa iso. Pasará, ao mellor, non estou dicindo que sexamos inmunes nin moito menos, pero por agora sí que vamos tendo, os nosos nenos van falando galego e vanse mantendo os trazos máis ou menos. Tania, sodes a resistencia. É que chamalo así... Eu non estou tan de acordo aí con... É que os datos que recentemente saían, sobre todo dos menores que dicías, de 16 anos, cada vez van a menos. Son uns datos que asombran moitísimo. Por iso dá gusto que... Notas en todos os lados, obviamente. Eu non falei castelán hasta os 19, 20 anos. Eu hasta os 32. Eu hasta que salín daqui cheguei a Coruña fui como plantearme realmente como unha consciencia de lingua, porque non a tiña, porque como non a tiña que ter. En plan, aquí toda a vida falei gallego cos meus iguales, cos profes, coas familias, nunca tuven ese dilema. Igual no instituto, que foi cando xa empezou o termo do 50-50, xa ves aí cousas un pouco... Sí. Sí, empezou cando estábamos nos en bacharelato, creo. A nivel educativo, queres dicir. A nivel educativo, claro. No, pero a nivel... Claro, a miña xeración toda, falamos todos así. Claro, foi unha preocupación que igual nunca tivestes porque aquí non o vivíades.
Foi ao chegar a grandes cidades. Claro, que o noso foi bastante burbuxa, de feito as miñas, eu teño amigas castelán falantes de Vimianzo, que cando éramos pequenas elas sempre din, el bullying lo vivimos nosotras. Sempre din que realmente a quen lle facíamos burla éramos nós os castelán falantes. Está feo dicilo, pero que é verdad. Era o distinto aquí, o diferente. Sí, era menor, obviamente. Bueno, eu aí sí que, o sea, quero dicir, comparado con nós, igual lle levo uns anos a elas, pero sí que, por exemplo, con Tania teño compartido o sea, íbamos a clases de baile e iso, pero si me lembro que a xente da praza nos ensinaran castelán. O sea, que os meus irmáns falaban castelán, eu creo que a edade dos irmáns así tamén falaban castelán. E pouco a pouco fomos mudando, porque claro, a xente das parroquias, das aldeas, a maioría viñanse falando galego, éramos nós un pouco aquí herméticos, pero logo necesitabas interactuar e xogar, non? E eu acórdome cambiar ou ir ao instituto, e logo ir a Santiago, así, como afirmarse máis no galego, pero eu ás veces cando penso rápido ainda penso En castelán, ainda che sai. Sí. Pero daste de conta de que é a influencia ao revés, quero dicir. Aquí sí, pero despois eu hoxe en día vexo moitísimos nenos e nenas cando xogan, o sea, ou se poñen a interpretar ou a xogar, falan castelán, porque non teñen referencias. Home, desde logo. Claro, O externo, digamos, como... o externo, pero cando se relacionan entre eles, o fan en castelán, a mí sí que o sea, sí que creo que é preocupante. Claro que o é, por suposto. O sea, suposto. creo que noutros sitios de Galicia falan aínda máis castelán, que aquí. Aquí se fala bastante galego. Ou ese cambio de... Fillamos a época do Xabarín. Fillamos a época que entre iguales era todo en galego. Tiña referencias de todo tipo. O sea... Claro, é como... Non se che pasaba pola cabeza xogar en castelán. Recordo a primeira vez que empecé como a practicar en castelán foi cando salí o té. Eu soñaba con ser cantante, practicaba polas noites, isto é moi triste, practicaba na miña cama de noite polas noites en castelán, podía que fora Operación Triunfo, saber, pues, para entrar na academia. Que me entenderan fora, porque claro, pabriños non me iban a entender, pero era como, siga esta sensación como desde o meu orgullo, bueno, a ver, vou me adaptar para que me entendes ti, porque pobre, non me vas a entender, sabes, non era a lectura de... Pero teño que forzarme a ser outra cousa porque é mellor esa outra cousa, nunca tuve esa... No, en absoluto. Nunca, eu teño como un orgullo excesivo, soberbio. Sí, eu tamén, mazo, sí. De ser daqui, xento que teña como... Pobres os que non tedes os meus rasgos dialectais, porque son preciosos, claro. Sí. Tocou vos ser de outro sitio. Pues mala sorte. Mala sorte. Pero despois sí que hai movidas diglósicas, quero dicir, iso é un pouco diglosia. É como o conto de, a ver, nós xogábamos as Barbies e eu acórdome que sin dar para, o sea, que castelán iba a falar eu, alabados de Dios, eso non se podía chamar castelán, e xogábamos as Barbies e chamábanse Judith e Yanira, ou sabes, chamábanse Kelly e Jennifer, e falaban en castelán, as Barbies pa min e pa miña curmán, sabes? E realmente estas dúas persoas non falaron castelán na vida. Meu irmán sempre dixo que o Erasmus pa min valeu por 2 porque aprendín francés e máis castelán, que eu non sabía falar, jova. Houbo aquí unha especie de burbuxa quitándolos de la plaza. Bullying. É que mantemos. Es bullying, tío, es sin querer. Moi mal. Pero sempre houve a broma desde... Sí, tipiquísimo los de la plaza, pero non somos inmunes hoxe en día vai haber problemas. Claro que vai haber problemas aquí, como os hai en toda Galicia. Pero eu, por exemplo, teño un sobrinho no que os nenos falan, o sea, todos galegos, esa xeración. Ao final é unha sorte, porque, bueno, eu tamén son dunha zona rural, e é certo que a miña infancia foi toda en galego, criei-me en galego, e vivín en galego sempre, e sempre digo que foi unha sorte para min non ter que eses complexos igual que senten persoas noutros lugares por falar o que ven sendo a nosa lingua. Agora xa para rematar, porque creo que xa me estaban facendo unha sinal por aí. É que escollestes mala xente, Aquí Un de cada vez, polo menos. Xa para rematar, que lles diríades aos máis pequenos, ou aos non tan pequenos, que igual teñen algún complexo por falar a nosa lingua ou viviron algunha situación que non deberían vivir por defender o seu? Que lles diríades para que continúen con esta herdanza nosa que é a lingua? Pois que falen galego cos fai especiais, que os fai únicos. É verdade que temos moita sorte en poder falar galego, usar unha lingua propia, que non todo o mundo ten unha lingua propia, ou dúas linguas propias nunha zoa, é poder, bueno, aprender o léxico dunha ou o léxico doutra, vai te axudar tamén a aprender novos idiomas. A min o galego axudoume a aprender italiano. Bueno,
que practiquen, que o falen, que aínda que lle digan ou que se burlen deles, pois que non creo que hoxe en día pase, ou espero que non pasen esas cousas, que esos fai únicos e que lles vai axudar. Que é un orgullo, ao final. É sempre un punto positivo. Soraya, que lles dirías? Que ti comezaches na plaza. Bueno, a ver, que a plaza sempre acolliu moi ben a toda a xente. O sea, aí xa falamos castelán, galego, vía mercado. O sea, claro, sempre recibimos moi ben, éramos internacionais entre parroquias. Bueno, o sea, eu que falen galego, que lean en galego, que xoguen en galego, que se non o fan, o sea, que se equivoquen, que aprendan a... Eu acordo que dicía, ai, ahora falas galego. Pois sí, o sea, por que non? O sea, por que non? ¿No? O sea, e que hai mogollón de palabras super bonitas, super riquiñas, iba a dicir, para aprender, o sea, que te abre moitísimos camiños, tanto para o inglés, non? Sempre, eu acordo, eu estaba en Bruselas e falaba francés, digo, claro, en galego como se di? Ah, é máis fácil, porque, ou, non estou a falar inglés, coxón, o sea, relacionaba todo co galego, porque, o sea, era máis antigo para os italianos, non? Ou portugués, que a veces eu pensaba que falaban portugués, o sea, que falando galego e non me entendían, pero sí que creo que te abre moitísimas portas, ou pode un catalán falarse con a galega, a lingua galega, que é máis rico que facelo que non facelo, vamos. Ao final dixeches a frase, abre portas. Bueno, abre portas e te axuda a enraizar, non? A estar, saber de onde ves, que é moi importante neste mundo da, bueno, vou dicir, globalización. Pero sí, ao final é moi importante ter presente as nosas raíces, que tamén nelas ven a lingua que herdamos. Por aquí, que lles diríades aos meniños para que continúen? Para min é moi difícil dar unha mensaxe deste tipo, porque é como... É que eu odio todo o argumentario que hai alrededor da utilidade das linguas, é como, simplemente existimos, isto existe, é un trazo identitario, é un trazo cultural común, é o que fomos, é o que somos, e non temos que justificarnos por nada, nin temos que buscarlle reviravoltas de por que falalo e por que non falalo, paréceme tal, é como... É algo que temos, é algo que debería seguir vivo, e se tes dous dedos de frente, pois polo menos inténtalo. E punto, sen ningún tipo de justificación, creo que non me podía ser mellor. Se és daqui, é que se és un pouco, se és capaz de ver un pouco máis alá, non? É dicir, 1 máis 1. É que creo que non me puido resumir mellor, é verdade. Algo máis que decir, porque... Eu que sei. Eu creo que de pequenos facemos esfuerzos inhumanos por adaptarnos e ser como... non chamar demasiada atención porque nos dá medo e pasamos o resto da nosa vida intentando buscar quen somos en esencia. Individualmente xa falo. Eu creo que o camiño é ese. Encontrarte, saber quen eres, saber o que tes, que é teu, con todos os complementos que queiras, pero a lingua é que é a tua forma de expresarte como un de contigo mismo. Ten que ser a túa. Pois de verdad que eu nada máis que dicir, solamente darvos as grazas por estar aquí, polo vosso amor pola cultura, pola lingua e por Vimianzo, como non? Mil grazas, de verdade, e vos vémonos a semana que ven. Un biquiño.